séculos, de estarmos de costas viradas. Já era hora de nos falarmos e de nos ouvirmos. Aqui começa o Galiportos, Galiza e Portugal, voz a voz. Ola, como estades? Eu son Germán Estevez, xa sabedes, o xermano a portugués e aquí andades nun novo Galiportus, achegando Galiza e Portugal, voz a voz. Xa sabedes, tiñamos pendente unha segunda parte deste episodio conxunto que realizamos xunto con Nuria López do seu podcast fantástico A Ferida Aberta do 36. Damos paso xa a esta segunda parte do noso programa combinado, este mix que fixemos entre Galiportus e A Ferida Aberta. Escoitamos as dúas entrevistas, os dous convidados que nos faltaban para completar esta fantástica experiencia. A Revolución dos Cravos pillou en Portugal a catedrática de Comunicación Audiovisual Margarita Ledo Andión, que se viu obrigada a exiliarse no país veciño, ser perseguida pola ditadura franquista debido á súa militancia política. Margarita Ledo, que tal? Moi boas e benvida. Hola, boas. Boas tardes. Que imaxes ten agardada na súa retina despois daquel episodio tan importante daquela Revolución dos Cravos? Bueno, ten sobre todo a experiencia do encontro coa rúa, coas cousas en transformación constante, coa solidariedade. Date conta que eu vou para Portugal como parte dunha organización pouco coñecida, a UPG, que decir, non era unha organización convencional dos partidos, digamos, históricos, pero sí que existía xa en Portugal un grupo, sobre todo alrededor de Coimbra, e da revista Vértice, moi activo, e que no 68, por exemplo, o significaran Castelao e a súa época e fora prohibida pola PIDE e Ricard Salvat, o director catalán, posto na fronteira. Entón, bueno, había este tipo de sintonía e os recordos son, como te digo, máis que imaxes, porque as imaxes son todas de festa, agás cara ao 25 de novembro xa, este tipo de experiencia en mí mesma que pasou a ser e a configurarme, non? Non sei se xa se respiraba a revolución cando chegaches, porque chegaches apenas uns meses antes, non, de que se producira... Non, ao revés, eu chego en setembro do 74. A revolución en abril, e eu, por unha acción política, paso a clandestinidade en xullo. A organización onde estou deciden que a primeira vez que hai unha fronteira aberta nun país digamos da mesma fala, da mesma cultura, e que é interesante situarme en Porto para sobre todo funcións de relacións con outras organizacións, funcións de relacións co exterior. O exterior refírome ás células que había en Hispanoamérica e en Europa. E sobre todo tamén para o aparello de propaganda, porque sabedes que é fundamental para calquera organización clandestina, obviamente. Entón, pois eu chego en setembro do 74. E chego xusto na tentativa do espinolazo, do primeiro espinolazo. E o primeiro que fan, recordo, é levarme a unha barricada na Ponte de San Luís. Entón, esa é a miña primeira imaxe da revolución, unha barricada nocturna e moita xente defendendo co corpo, idealmente, un posible recuo da revolución. Como se produce a túa entrada en Portugal naquelas circunstancias tan complicadas e con que estrutura de apoio contabas unha vez asentada no país? Bueno, é difícil coa perspectiva de hoxe describilo, porque eu realmente pásanme compañeiros de ACO, da organización, da miña organización, recóllenme, entréganme en Porto, non en Lisboa, a Luar, porque había relacións, a Liga de Unión e a Ação Revolucionaria, pero obviamente o meu lugar non era Lisboa, nin onde podía desenvolver o meu traballo. Veño para Porto a través de, digamos, unha organización equivalente, o que sería aquí
os cristianos polo socialismo da época, porque eran, digamos, que estaban moi vencellados ao movimento anticolonial, e poñenme en contacto co movimento de esquerda socialista, que estou durante meses en casas de militantes do movimento de esquerda socialista. Por tanto, son os meus apoios, digamos, básicos, de base. Mentras eu xa comezo a buscar un aloxamento, comezo a buscar un apartado de correos para recibir información, e teño contactos previos, eso sí, con escritores. E a miña clave e a miña gran axuda foi o xornalista naquel momento estaba no Xornal de Noticias, despois pasou ao Diario de Noticias, que é Xosé Viale Moutinho, que tiña moita relación con Manuel María, que tiña acabado de escribir unha introducción ao nacionalismo galego, así se chamaba, e que foi o meu gran apoio. E que supuxo emocionalmente para unha persoa tan nova, a fin e ao cabo, esa experiencia do exilio? Bueno, claro, teño 23 anos cando paso clandestinamente ao río. Bueno, de alguma maneira tiñas asumido esa solitude, non? Porque a partir de aí estaba só ali. Claro. Queiras ou non. Tiñala asumido, costaba un certo traballo, pero como tiñas que facer toda unha serie de, digamos, de rutinas ligadas, bueno, pues contactar co PCP, por exemplo, que foi moi importante para nós, e desenvolver toda unha serie de buscar traballo, porque obviamente non tiña outro apoio que non fose o familiar, neste sentido, a nivel económico. Entón, pues, bueno, tamén tuve un gran apoio por parte da dirección da Facultade de Letras, era Óscar López, o director, o decano, equivalente aquí ao decano, que era Partido Comunista Portugués, e entrei, foi a primeira vez que se creou un lectorado de lingua e cultura galega, entrei na Facultade de Letras xa a principios dos 75. Entón, que emocionalmente non te fracturabas porque había moito que facer e porque digamos, a cantidad de acontecementos pequenos e grandes que cada día atravesabas, pois, bueno, mantíñante en pé. Sí que sempre resentía non poder voltar, non? Claro. Era unha cousa e, bueno. Claro. Eu imagino, polo momento en que se produce a túa chegada a Portugal, acababa de producirse a Revolución, Portugal pasaba páxina despois de 48 anos de ditadura. Eu non sei se vos pensabades un pouco no efecto contaxio, non? Na posibilidade de que tamén en Galicia e en España se abriran a democracia despois de tantos anos da ditadura. Estábase xa tamén aquí no tardofranquismo con movimentos moi fortes de contestación, con plataformas, se creara esa Consello de Forzas Políticas Galegas. Entón, bueno, había xa esa perspectiva. Pero, obviamente, as historias internas e as componentes de cada unha das dictaduras eran tan diferentes, pero, claro, Portugal tiña guerra colonial, que de aí parte todo, non? Claro. Que, bueno, aquí se creara o movimento dos militares, a Unión Militar Democrática. Recordo que me mandaran para un programa de radio unha foto e tamén para un boletín unha foto de Fortes na cadea que poñía lonxe de Galicia, lonxe da liberdade, naquel primeiro Nadal do 74. E, bueno, eles estaban en contacto, pero era moi diferente. E neste sentido, pois, penso que o proceso español de caída da dictadura foi completamente diferente, foi realmente un apaño tras apaño, sabémolo, e en Portugal sí que houve unha ruptura, que ainda que despois tuvo os seus vaisvéns e as súas voltas atrás, queda aí unha impronta de revolución. O certo é que Franco morreu na cama, non? E morreu matando. Non sei como vivichedes aí en Portugal, pois eses últimos movimentos represivos do réxime e os fusilamentos do franquismo, eses últimos fusilamentos. Facendo as denuncias todas que se podía facer, houve un grande comicio no Cine Batalla en Porto, con representación de todos os partidos, digamos, a esquerda do PS, e saímos en manifestación cara ao consulado español, que non estaba moi lonxe, que estaba protegido por xaimites, por tanques, non? Porque houbera xa un asalto a embaixada en Lisboa. Quer dizer que eu tiña un programa de radio en Radio Clube Portugués, un programa semanal, no norte día a día, e, bueno, pois sacábamos todas estas informacións. Vivímolo así, vivímolo actuando. Margarita, que crees tamén un pouco que significaba daquelas para toda aquela xente que pensa que os dereitos moitas veces veñen dados, que significaba ser muller política clandestina, e tamén por outro lado
non sei, un pouco como valoras o descoñecemento, se é que o había, que pensamos que sí, da problemática existente do lado galego, do nacionalismo galego, como relacionas un pouco aquelas vivencias, é dicir, sempre nos queixamos, non, do lado galego, non nos coñecen en Portugal, como era daquelas tamén en Portugal a presentar a cuestión do nacionalismo galego? Bueno, cando digo a palabra solidariedade é que é real, porque era sobre o diferente. Tampouco se preocupaban de entender moito, pero sí que entendían que era unha organización irmá, digamos, e nunca tuven problemas nese senso. E tampouco tuven problemas por ser muller, pero eu coido que iso ten que ver máis coa actitude persoal, se eu penso. Eu era xornalista, tamén casi sempre na redacción era a única muller, que decir que xa podía resultar incómodo en moitos sentidos, pero non resultei incómodo en Portugal. Despois, o que si había era unha, digamos, unha elite intelectual que si coñecía o caso galego, que vos dixen, un grupo de Coimbra, de Xaquino Dorado, de Almeida e por aí, e sobre todo había os históricos, os clásicos, en relación co galeguismo, que era Prado Coello, que era Martínez Lapa, que tiñan unha auténtica devoción, e de feito eu organizo nos 75 as primeiras xornadas de cultura galega no Porto, na Facultade de Letras e na Cooperativa Árbore ao mesmo tempo, e toda esta xente que estou nomeando participa, toda, para alén de persoas chegadas de Galicia. E ademais recordo que o MCA financia o cartaz e nos cede a película de velo Universidade Comprometida que proxectamos e interveñen persoas do movimento que se chamaba daquela Movimento Popular da Canción Galega, xente que despois fixo en Milladoiro, que fixo outras agrupacións. Quero dicir que tratábamos de a través de centros e de lugares de referencia, como era a Cooperativa Árbore, que continúa a ser, pois dar a coñecer quen éramos. E dar a coñecer quen éramos pois con conferencias, con actividades, con cinema, Carlos Velo, imaginadevos, non, de México. E a recepción era boa, nunca houve... Agora, pasar de aí a política en curto é moito máis difícil, porque a Embaixada Española facía un auténtico acoso a calquera relación conosco, non? Cando montei estas xornadas, que ademais houbera financiamento da Fundación Gulbenkian, estamos falando dunha das fundacións máis fortes de Europa, a propia Embaixada intentara bloquear que non se fixeran, así. Claro, non lle fixeran caso, obviamente, non se fixeran, pero había ese tipo de bueno, de calquer xeito, coido que durante un tempo ese vínculo do antigo galeguismo a través dos Rodríguez Lapa, do Prado Coello, pois desdibuxouse un pouco na transición, tamén digamos, pola mecánica da propia transición e a cantidade de, digamos, de mudanzas a curto e medio termo e todo o que había que facer, e tardou en retomarse unha relación máis ou menos estável, non? A nivel político con Portugal. Sempre se nos vendeu a idea aquí dunha transición modélica, pero os datos demostran que máis que modélica foi unha transición sanguenta. Non? Vamos, aparte que hai outra cosa, estamos coa memoria histórica 50 anos despois. Claro, sí que ainda hai capítulos que ainda seguen sen contarse. É que houve 50 anos de silencio, e estuveron historiadores que narraron e investigaron a represión, porque claro, en Galicia non houve frente de guerra, houve só represión, unha represión terrible. Ahora están aparecendo os nomes de mulleres masacradas. Dionisio Pereiro foi condenado penalmente, que dice, estamos falando realmente de algo absolutamente imposto e unha impostura total. Absolutamente. E cando regresas, despois da amnistía do 76, como foi esa viaxe de volta e como continuaches, como retomaches a túa vida? Bueno, como se pode retomar, porque non é ben, vamos a ver, eu cando me vou estaba na redacción del Ideal Gallego, e todo dito, además sempre me trataron moi ben, había un director, Rafael González, moi progresista en aquel momento, moi próximo ao galego, era de Sevilla. E cando volto, despois de pasar varias veces, volto xa con digamos, con un papel do Consulado de Porto conforme tiña dereito ao pasaporte. E paranme na fronteira, viña con miña nai, paranme na fronteira, retiran os libros, cousas típicas a esas alturas. Estamos ali paralizadas, e eu lles dixen que chamasen a Vigo e que se informasen de que eu tiña dereito a pasar, o sea que... E bueno, pasamos,
acto seguido foi ao galego a buscar o meu posto de traballo porque me fora non por razóns profesionais nin laborais, senón políticas. E a resposta é claro, unha persona xa como ti, marcada, e digo, pero entonces que demócratas sodes? O sea, sí, así increíble. como tú queres. E houve compañeros que me apoyaron, pero bueno, a nivel afectivo, ¿no? Vaciño, Luis Pita. E entón decateime de que era imposible para min naquele momento, ou empezaban os gabinetes de prensa un pouco e así, pero que non era o que... Para iso non estuve 2 anos atravesando fronteiras clandestinas e facendo o que tinha que... Entón, pois, o que si trouxera de Portugal era un modelo de periódico semanal, tipo Expreso, e había outro que se chamaba Páxina, non era Páxina, creo que era Semana. Bueno, esos periódicos que son o modelo dos Sundays ingleses, son informativos, non son de opinión, e entón, cando me propuxen a organización organizar eso, un diario semanal que foi a Nosa Terra, que se funda a final dos 77, con un grupo de colegas que estaban formándose todos en xornalismo, uns en Barcelona, outros en Madrid, que estaban todos vencellados, digamos, ao Movimento Nacional Popular Galego, que era como chamábamos na altura, e presentámoslo o número 0 no 77 e a finais de xaneiro do 78 sai o primeiro número, coincidindo cunha folga xeral, a primeira gran folga xeral que daquela convoca a INTG, Intersindical Nacional Galega. Bueno, estuve en 3 anos na Nosa Terra e despois de un xiro tamén fome con unha bolsa da Fundación Gulbenkian a Lisboa durante un ano, no 82, fixen mentras no 81 esas convalidacións e a licenciatura en Ciencias da Comunicación con grau na Autónoma, porque eu tiña a diplomatura con grau, pero en xornalismo. E 82 estuve en Lisboa, ao regresar no 83, pois a nivel de prensa seguía igual, non había ninguna posibilidade de que eu me incorporase aos medios e decidí voltar a Barcelona presentándome a unha praza na Autónoma, e ali estive até o 90. E así empezou un pouco a túa experiencia académica, unha experiencia académica, profesional e xornalística moi comprometida sempre, igual que Margarita Ledo, eso desde logo, e que, bueno, que colleitou moitos éxitos tamén dentro do mundo do cine e conseguiu ademais transmitir tamén e axudar un pouco a través dos medios de comunicación, intentar facer ese exercicio de memoria que tanto necesitamos, non, Margarita? Por que é tan importante facer memoria desde os medios de comunicación e tamén desde o cinema? Bueno, porque é como se crean e se engarza o pasado no presente, e cando ese pasado foi borrado e cando houve un corte en seco, digamos, o sobordar ese oco é fundamental. Entón, era, por unha banda, conectarnos coa xeración republicana e con todo o que quedara sen desenvolver, e por outra banda, traballar en tempo presente. E entón, eso é un pouco sempre o que fago, que é o pasado no presente. E obviamente, a memoria constitúese de datos, é verdade, pero tamén de imaginación e de desexo. Por tanto, a memoria ten en sí tamén un punto utópico que é importantísimo para os povos, e sobre todo para os povos negados ou para situacións, digamos, de caos organizado, non? E nese sentido creo que os medios son fundamentais para desenvolver este tipo de tarefas. Despois de todo vivido, non sei como estás interpretando un pouco este ascenso da ultradereita dos negacionismos, e logo teño tamén outra pregunta, non sei se está tan amnésica a mocidade como algúns nos queren facer ver, ti que fixeches aulas durante tantos anos, non, desde esa facultade de comunicación. Está tan amnésica as novas xeracións como parecen? Bueno, coido que comezan a establecer elos con cousas que aconteceron, non? E iso é importantísimo. Que teríamos que pensar na actualidade da figura de Rosalía, por exemplo, para decatármonos, non? E nas versións que hai do seu traballo e como aínda é unha personaxe imposible de chegar ao fondo desa verdade que ten, non? Entón, esa coisa que é algo moi importante. Hai sectores que se desenvolveron dunha maneira vertiginosa, non? O musical, a recuperación do encontro, do baile, da danza, que é aquilo que
te fai sentir orgullo digamos, na vida pública, non? E na relación cos máis. Entón, eu creo que nese sentido funciona ben. Despois hai outros sectores moito máis mediados por intereses e por políticas, digamos, ortopracistas e bueno, e de parvallada. Entón, aí sí que, bueno, pues pode pasar que eu tuve xeracións enteiras galego-falantes e que todos os exercicios eran en galego e agora hai un problema de eso na propia facultade. Cando é a facultade de todo o campus que ten maior uso do galego a todos os niveis. máis que filoloxía galega, para entendermos. Sí, Margarita, sí, fala. No, dime. Iba che dicir que un pouco falando das utopías, non, que comentas con Nuria, evidentemente non sei a mesma persoa nos 70 que hoxe, xa con 50 anos polo medio de experiencia, onde estaba máis lonxe a utopía daquela ou nestes anos tamén turbios que estamos a viver? Bueno, vamos a ver. Daquela crías que podía haber a transformación total. Críalo. E por eso actuabas. Porque eras nova ou porque eran outros momentos históricos? No, porque eran outros momentos. Bueno, pode tamén contribuir que eras nova, efectivamente a crenza e a emoción é máis... E o idealismo un pouco tamén, non? Sí, pasa de modo máis doado, pero eu creo que en cambio a utopía neste momento é moito máis necesaria. Daqui saímos con unha proposta de cambio de modelo ou afundímonos no barco onde nos meteron. Isto non pode continuar así. Hai unha destrucción, hai un sufrimento, hai unha negación de todo o que mal que ben se foi artellando, cando se fala desaparece o dereito internacional, desaparecen aquelas institucións, digamos, monumentais, non? Tipo ONU, por aí, desaparecen na práctica, non teñen sentido. Non hai un solo pacto que se consolide ou que se siga. É realmente o que se falaba antes de capitalismo salvaxe, porque agora xa ese epíteto queda moi pequeno. Realmente é unha auténtica obsesión, unha maquinaria de destrucción que seguramente nunca a houbo con tal potencia destructiva, obviamente, non por razóns tecnolóxicas, pero tamén por razóns políticas. Pero, vamos, menudos personaxes temos aí, non? Esa media dúcia que van de Locke Max a Donald Trump. E, polo tanto, aí é cando a utopía é absolutamente necesaria. Quer dizer, é fundamental a posición de Latinoamérica a nivel xeopolítico. Que se hai que defender Cuba, hai que defender Brasil, hai que defender Venezuela, hai que defender Colombia. Porque imaginádemos o sur imaginádemos a Argentina, non? Que xa vai empezar a correr e atravesar a pé o océano. E Europa ten que dar un xiro. Europa ten que dar un xiro. E hai xa políticos, eu sigo moito, e vos recomendo a Dominique Villepin, que fora ministro durante a guerra de Irak, e é antimilitarista e antiguerra, e que, sin ser, bueno, e que de unha lucidez e de unha capacidade de argumentación foi o que se enfrentou directamente a Trump. Dicindo, está facendo algo ilexítimo, algo ineficaz e algo ilegal. Directamente. Entón, bueno, pues quero decir que esa é a liña europea de volver a recuperar o seu espazo como tal, o seu espazo político, o seu espazo o que rodea o espazo político, que é, bueno, pues o institucional, o económico, o cultural, e deixarse de dar voltiñas, porque obviamente hai favas contadas, neste caso. Hai unha frase que de alguén de Maior Zaragoza, que traballou moito aquí con Manolo Dios no Seminario Galego de Educación pola Paz, e falaba sempre da ética do tempo. Hai que facer as cousas cando hai que facelas. Eu coido que neste momento a utopía forma parte dese horizonte ou ímonos para baixo. Sí. E a última, Margarita, un pouco dentro desta comparativa que nos presta tanto sempre entre Galicia e Portugal, como boa coñecedora de Portugal, xornalista, como dicimos, Margarita é catedrática en comunicación audiovisual, escritora, poeta, investigadora, cineasta, académica, Margarita, desde tantos vértices, un pouco cale o cóctel, cale o resultado que che ven á cabeza cando se che pregunta por que lado da raya fixo os deberes, se é que se fixeron os deberes nalgún dos dous lados a nivel de memoria e de reparación,
un sempre ten a visión idílica do outro lado, non? Vas a Portugal e sempre che din, ai, que vos sodes millores nesto e naquelo, desde este lado, pois, idealizas tamén Portugal. A nivel de reparación, de memoria, non sei, de posibilidades de que tanto tabú e tanto sufrimento non continúe no esquecemento. Quen o fixo mellor, quen o está a facer mellor? Bueno, eu coido que aí o que os raiotos e as raiotas, a zona da raya é moi interesante tamén nesa reparación e nesa relación, non? Claro, foi unha zona tamén moi castigada e houve aldeas bombardexadas por acoller persoas fuxidas, non? Que nese sentido esa zona, e tamén a nivel literario está tratado o tema, esa zona fixo ese traballo que decides, eses deberes, non? Eses deberes de convivio, de recuperar o que fora borrado, de retornar ao encontro. Para alén desa zona, bueno, hai que traballarlo de outro xeito, porque xa non é o recuperar a propia experiencia, sino que hai que, obviamente, enmarcalo no contexto político e na dificultade obviamente, de pôr en valor o que significa toda esa relación que houve nun tempo, non? Eu confío moito, eu traballei moito e traballo no espazo lusófono, a nivel de espazo de investigación, non que abranxe todos os países, digamos, do sistema lingüístico do galego-portugués. Teño que decir, e isto é así, non é comparable. Non é comparable. Como nos reciben no Brasil aos outros países. En Brasil realmente hai un seguimento dos casos galegos a nivel académico, a nivel de produción científica, a nivel de ciencias sociais, que é onde eu me movo, moi, moi interesante. Xa houve máis do que hai agora, tamén é verdade, xa houve máis. Pero sí que nos entramos na Federación Lusófona de Ciencias da Comunicación, eu presidí en varias ocasións, é rotatorio, non? Todo eso, e foi dende o ano 90, foron 20 anos moi, moi ricaces. Por lo tanto, manteño sempre esa posibilidade do que son estas organizacións intermedias para que as augas volten ao rego, non? Eu creo que o noso gran espazo, en moitos sentidos, non só a nivel cultural e científico, sino a nivel de distribución de produtos, a nivel de miles de cousas. Pois, Margarita Ledo, moitísimas grazas por compartir experiencias, por esa mirada sempre crítica que tanto necesitamos e por axudarnos a facer este exercicio de memoria tan necesario. Grazas, un placer. Un placer, grazas a vos. Un bico, Margarita, chao. Chao, un bico. Portugal serviu de refuxio, tamén de pasarela a liberdade para centos de galegos e galegas durante a guerra e a ditadura, pero non todos o conseguiron. En frente estaba a Pides, a policía que operou no país veciño entre os anos 45 e 69 durante a ditadura de Salazar e que perseguiu tamén sen descanso os nosos compatriotas. Estudou no fondo a historiadora Raquel Varela, profesora na Universidade Nova de Lisboa e autora da Historia Popular da Revolución dos Cravos. Hai uns días estivo en Vigo e topou un oco pequeno para falar, topamos tamén un oco pequeno para falar con ela. Neste mes de abril, no que conmemoramos o 95 aniversario da proclamación da Segunda República e os 52 anos da Revolución dos Caraveis, a Revolución dos Cravos en Portugal, queremos profundizar na relación entre ambos povos e no discorrer de dúas das ditaduras europeas máis lonxevas e que expiraron case ao mesmo tempo. E facémolo coa axuda da historiadora Raquel Varela, profesora na Universidade Nova de Lisboa e autora, entre outros traballos, da Historia Popular da Revolución dos Cravos. Unha obra, Raquel, a Historia Popular da Revolución dos Cravos, que establece unha mirada nova sobre a revolta do 74 e que pon o foco no papel xogado non só polas forzas armadas, senón tamén no poder popular e no movemento anticolonialista que comeza a xurdir nos anos 60, non? Sí. Lo fundamental en nuestra tesis de mi libro y claro, de tanta gente que tiene esta abordaje de la historia popular o de la historia desde abajo, es que nosotros tenemos que mirar la revolución de los claveles de un punto de vista internacional y global. Eso significa que la revolución ha empezado con las revoluciones anticoloniales en Angola en 1961 y que fue una revolución que tiene un carácter africano y ibérico. Cuando digo ibérico, porque Portugal es un país muy pequeño y porque estamos muy
aprisionados en una visión burguesa, nacionalista de la historia, que fue un poco Portugal y el Estado español de espaldas, voltadas. Pero del punto de vista de la historia y de los movimientos sociales, lo que miramos es que durante la dictadura de Salazar y Franco ha habido una ligación profunda para saltar la derrota de la Revolución Española. Era una cuestión de sobrevivencia, y el franquismo no ha podido sobrevivir a la Revolución de los Claveles. Creo ter demostrado que el impulso para una transición pactada ha sido, en primer lugar, el medio de la revolución, el contagio de la revolución portuguesa al Estado español. Había miedo aquí a ese contagio, a esa revolución. Sí, claro que sí, y esto estaba en las Fuerzas Armadas, en los periódicos, en la derecha y el centro izquierda. Por eso fue tan importante la negociación de los pactos de Moncloa, incluso para la contrarrevolución ibérica, que es un proceso que se da con la contrarrevolución portuguesa en 75-76, a partir del golpe contrarrevolucionario en Portugal de 25 de noviembre de 75, la muerte de Franco y el araquiri de las fuerzas franquistas, y los pactos de Moncloa, y finalmente la adhesión de los dos países a la Unión Europea. Entonces creo que tenemos que mirar del punto de vista ibérico ese proceso, y finalmente, claro, todo esto tiene una componente del mundo del trabajo organizado, porque la revolución de los claveles anticoloniales ha sido por base de la resistencia, la organización de los trabajadores forzados, que eran la base de apoyo a los movimientos de libertación. Y aquí, en Portugal particularmente, el centro de la revolución es el mundo del trabajo organizado, industrial, agrícola e de servicios. Unha revolución aí en Portugal que supuxo un salto de xigante, non, Raquel, para un país que vivía, digamos, moi atrasado despois de medio século de ditadura, pero cun movemento obreiro estudantil, un movemento intelectual moi forte e ademais tamén moi actualizado e moi conectado co que estaba a acontecer nos países da contorna, como é o caso de Francia, non? Sí, sí, sí. Claro que sí. En la verdad, si lo miramos desde el punto de vista internacional, claro que tenemos que englobar todo este movimiento revolucionario, y hablamos de una de las mayores revoluciones de todo el siglo XX. Casi 3 millones de personas en Portugal, en 9 millones y medio, estuvieron envolvidos en algún tipo de comisiones de trabajadores, vizinhanza, de soldados, de manifestación, de huelga, casi 1.000 empresas de autogestión, decenas de empresas bajo el control obrero. Entonces, este inmenso movimiento, claro que se puede englobar dentro del movimiento revolucionario global del mayo de 68. Sí, hay un movimiento, una huelga revolucionaria de los años 60, al final de los años 70 en Irán, en 79. En Nicaragua. E que papel xogaron as mulleres dentro da Revolución dos Cravos en Portugal? Bueno, un papel importantísimo como trabajadoras. Pero Portugal tenía, como todas las dictaduras fascistas tardías, una ideología de la mujer como una madre de campesinos que no tiene los mismos derechos que los hombres. Por tanto, había un patriarcado, que la mujer estaba formalmente subyugada al hombre. Y segundo, con la inmigración de los 60, que en Portugal y España va a ser muy semejante, pero en Portugal hay que añadir la guerra colonial de casi 13 años para luchar contra las revoluciones anticoloniales. Más de 1 millón de hombres han sido movilizados. Eso vaya a tener un impacto mayor que en España de la entrada de las mujeres en el mercado de trabajo. Entonces, las mujeres van a ser una parte esencial de la lucha obrera autoorganizada revolucionaria durante la Revolución de los Clavos. Interésame un pouco que analicemos un pouco como discorreron esas dúas ditaduras, non? A portuguesa e a española, que se entrelazaron tamén durante momentos, non? E que foron transcorrendo un pouco en paralelo, non? Porque cando estourou a Guerra Civil Española no 36, ese apoio de Salazar a Franco foi fundamental, non? Durante aqueles anos da guerra, non?
tanto facilitando a entrada de material bélico como a través dos viriatos, non? Deses voluntarios portugueses, non? Que loitaron a carón do bando sublevado, non? Foi importante. Sí, del punto de vista militar ha sido muy importante, pero también del punto de vista de la contrarrevolución social. Entonces, por ejemplo, Salazar ha reprimido brutalmente los militares sublevados que apoyaron un sector. Incluso Saramago lo habla en su obra El año de la muerte de Ricardo Reis. Y también, bueno, hay muchos portugueses que tampoco se consideraban portugueses, porque hablamos de la Federación Anarquista Ibérica. Entonces hay un iberismo socialista, un iberismo anarquista. La gente no se consideraba propiamente de una nación, sino de un programa político. Y han sido muy militantes en la Guerra Civil Española, también en la contrarrevolución, en movimientos contrarrevolucionarios, pero sobre todo del punto de vista militar ha tenido también un apoyo muy importante para el paso de las tropas al inicio de la guerra y después siempre como coadjuvante de la ditadura. Claro, porque de feito a ditadura de Salazar foi un duro obstáculo, non? Para aqueles que pretendían fuxir de Galicia a través de Portugal, eses milleiros de galegos que acabaron detidos nos primeiros meses do alzamento cando tentaban cruzar a raya, non? E que eran devoltos a España, incluso conducidos nalgúns casos a campos de concentración aí, non, Raquel? Sí, sí, exactamente. Hablamos de una ligación de los servicios secretos y de la policía política de los dos países que actúan conjuntamente para reprimir la clase obrera organizada, definitivamente, con una proximidad muy grande incluso entre las policías, los ejércitos y una estrategia conjunta de la burguesía española y portuguesa y de la iglesia española y portuguesa conjunta. Sí, con episodios durísimos e represivos moi importantes, non? Por exemplo, o rexistrado en Cambedo da Raya no 46, non? Que se saldou con varios mortos, dúcias de detidos, non? Por colaborar coa guerrilla, episodios que se foron repetindo ao longo da historia, non? En Galicia, moi importante, ese trabajo ha sido levantado por antropólogos y también en Alentejo, en Badajoz, cuando había huidos de la guerra civil devolvidos para ser fusilados por el movimiento, las tropas franquistas, todo hizo una historia trágica de colaboración entre los gobiernos fascistas. Claro, a fronteira entre España e Portugal foi sempre un espazo de resistencia, non? Un espazo de, incluso de contrabando, de exilio, que se foi reactivando ademais tamén coa Revolución dos Cravos, non? Cando moitos militantes antifranquistas viaxaron cara a Portugal fuxindo do franquismo, non, Raquel? Claro que sí. Eso se pasó y se pasó durante toda la dictadura. Entonces, por ejemplo, muchos trabajadores para huir para Francia e Italia tenían que huir, tenían que driblar la policía portuguesa, pero también la policía franquista en la raya en los Pirineos. Entonces había siempre ese miedo que estaba por toda la raya. Teño lido por aí que na túa propia casa tamén acollechedes militantes antifranquistas neses últimos anos, ¿sí? De mi padre, sí. ¿En serio? Sí. Sí, durante la Revolución de los Claveles de 75, sí. Perseguidos por el franquismo y han sido acogidos por mis padres, lo que ciertamente me da muchísimo orgullo de mi familia y de su papel. Cuando hoy estamos viendo cómo el mundo está intensificando el capitalismo, los niveles de barbarie, ahora con la aprobación de la pena de muerte para los palestinianos y otras barbaridades, que cuando nosotros nos levantamos, protegiendo quien lucha, eso es un movimento extraordinario, sí. Eu que non sei ata que punto a caída da ditadura aí en Portugal acabou acelerando tamén o final do franquismo, dando azos tamén ao movimento antifascista aquí, non? E como condicionou tamén esa revolución, o tipo de transición que se fixo en España? Cal é a túa opinión? Eu he estudado iso con moi detalle. Lo quiero decir que pienso que en el Estado español hay un prejuicio
incluso de los historiadores de izquierda, que han mirado siempre a Francia y nunca a Portugal. Pero en la verdad, toda la documentación diplomática, militar y política demuestra cabalmente que así que empieza la revolución de los claves en Portugal, las élites franquistas dicen hay un miedo, un temor terrible del contagio de la revolución portuguesa al Estado español. Y eso ha sido ampliamente demostrado y en el libro yo demuestro las fuentes donde está plasmado eso, sí. ¿Qué detalles nos puedes dar sobre eso, Raquel? Lo digo, las principales dirigentes franquistas, los principales periódicos franquistas y toda la documentación diplomática habla en estos términos que voy a sintetizar. Tenemos que empezar una abertura en España, si no, puede ser que la Revolución Portuguesa se pase a España. Y eso también lo decía los Estados Unidos y la diplomacia norteamericana, que podía haber un Mediterráneo rojo, que tenía que empezar una transición pactada para evitar una explosión revolucionaria en España que siga los pasos de... Explicaría un pouco iso tamén a durísima represión que hubo en España neses últimos anos da ditadura e tamén incluso durante a transición? Claro, por eso no podemos hablar de una transición pacífica. No hay nada de pacífico en la transición española. Lo que hay es una transición pactada con las direcciones del Partido Comunista y Socialista muy fieles a la división de Yalta y Potsdam hecha en la Segunda Guerra Mundial. Entonces, el bloqueo de las direcciones del Partido Comunista y del Partido Socialista a un proceso revolucionario en la península ibérica es fundamental para explicar porque al final una de las revoluciones más importantes de toda la historia del siglo XX, la portuguesa, casi durante 2 años los trabajadores en la verdad gobernaron los hospitales, las escuelas, la mayoría de las fábricas del país. Los militares estaban gobernando democráticamente los cuarteles porque ha sido una revolución finalmente derrotada, que se quedó sola, podemos dicir. Xa, transcorreu xa máis de medio século desde a revolta dos cravos, tamén medio século desde a morte do ditador en España, e o certo que estamos asistindo tanto aquí como aí, como noutros países da nosa contorna, un auxe da extrema dereita, non? Raquel, estáse facendo suficiente para frear a ultradereita ou está instalada, digamos, unha perigosa amnesia nas novas xeracións que igual ven moi lonxanas aquelas ditaduras ibéricas? Bueno, yo creo que la historia, aunque está siendo escrita, lo que estamos viendo en los Estados Unidos e Inglaterra es un extraordinario movimiento contra la barbarie, contra la guerra, contra la persecución a los inmigrantes y, por tanto, contra la extrema derecha. En este momento no lo vemos en el sur de Europa un movimiento semejante. Pero creo que nadie está perdido, nada es definitivo. Y en la verdad hoy el fascismo se reorganiza al nivel internacional, pero su base social es muy más una ausencia de una respuesta de izquierda organizada de que una fuerza de extrema derecha, en mi opinión. Yo creo que la extrema derecha no es tan fuerte social como electoralmente. Y la verdad lo que estamos viviendo es una crisis de la izquierda, una crisis del mundo del trabajo socialista verdadero, no hablo de los partidos socialistas. Y por tanto, sí, hay una fuerza de la extrema derecha, pero nadie está escrito que vaya a ganar. Los movimientos contra el genocidio, la huelga general en Italia contra el genocidio, la huelga general en Minneapolis, estos son los puntos de esperanza que tenemos a frente de nosotros. Esperemos que sexamos capaces de contela. Pois Raquel Varela, moitísimas grazas por darnos todas esas claves e por acompañarnos hoxe na Ferida Aberta no 36. Gracias, muchas gracias. Un placer, moi boas tardes. Un placer é todo mío, encantada de ir a Galiza. Gracias. Unha aperta. Moi ben, pois ata aquí chegamos. Esperamos que vos gustase.
tanto casi como a nós, Nuria. Sí, a experiencia desde logo foi bárbara. Germán, moitísimas grazas a Carlos, a Américo, a Raquel, a Margarita, a Ser, e bueno, especialmente a ti, Germán, por acollerme tamén aquí nestes estudos de Radio Allariz. Moitas grazas tamén a Carlos Durán, que estivo na dirección técnica durante este programa especial que fixemos entre Galiportus e a Ferida Aberta no 36. O prazer foi noso, como dicía outro, noso puxemos o recipiente, graciñas a ti por encher con temática tan rica e por sumar tamén ao Galiportus esta, bueno, pues isto que nos gusta tanto, que son as diferentes visións con xente tan interesante a falar de represión franquista, de raya, de recuperación da memoria democrática. Foi un gusto enorme, tamén unha gran aprendizaxe para min, así que ameazo con repetir, Un bico, graciñas. Un biquiño. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois ata aquí este programón, non se pode dicir de outra maneira, que realizamos conxuntamente con Nuria López, a autora dese fantástico podcast que desde aquí vos lo recomendamos, ese A Ferida Aberta no 36. Foi un placer, espero que disfrutarades tanto como a nós, seguídenos escoitando, seguindo nas redes, preparando, nós estamos aquí como sempre, máis e millores contidos. Foi un auténtico luxo. Hoxe marchamos cun temazo de Viviano, ese Can de Palleiro, ese tema tan reivindicativo da loita antifranquista. Chao, obrigado. Dios suele su cante